Bueno, preguntadesme unha cousa non doada, non sei se difícil, pero non é doada de contestar. Por que comecei a escribir e cando comecei a escribir? Non teño as datas, non teño a memoria áxil. Por que o fixen? Home, podía lembrar os versos de Celso Emilio a prol da nosa lingua, cando dicía eu falo porque sí, porque me guste, pete da magana. Por nós tamén podíamos dicir no meu caso que escribo porque sí, porque me gusta e pete da magana. Pero na pregunta máis obxectiva e na resposta máis obxectiva podo dicir de que posiblemente somos os tímidos da vida, non? Os que non temos esa forza de carácter, ese temperamento físico para emerxer das circunstancias adversas. Entón, pois, recalamos no mundo do silencio, cando é a escrita, no mundo da lectura, de outros como nós, na tolemia polos soños, e posiblemente sexa eso, o noso carácter de unha introversión acompañada de timidez que logo despois se corresponde ou non, pero sempre se corresponde no inmediato na hora da escrita. Ali baleiraste, botas fora, desabafas, que é unha palabra moi bonita do léxico de Galicia. Desabafar, pois, é liberarse da tensión poética, narrativa, literaria, cabreante ou cabreada, pois acaso por eso, non? Como unha terapia.